Bueno, onte despois de Cataluña só pensábamos en Aragón, no partido tamén só pensábamos no resultado e cando acaba acordaste de se onte non fixéramos o penalti, se onte metéramos a que tivemos, pero bueno, ao final, pois 3 puntos, mellor que nada, é un bo partido, un 4-0, non encaixamos gol, o único que encaixamos foi de penalti, entón o balance é positivo. Tiro non facer contas, ir á segunda fase, e ca mentalidade de que hai que sacar os 6 puntos, e xa está, as contas aquí non teñen moito sentido, non? Intentar eso, na segunda sacar os 2 partidos, pois os 3 puntos, e tentar ter opcións para as fases finales. Coa actitude, non? Ao principio as nenas estaban nerviosas, era un pouco todo moi impreciso, pero despois estivemos no vestuario, falamos, calmámonos, e a segunda parte pois xa estiveron máis tranquilas, e co que me quedo do equipo é a solvencia que tiveron defensivamente, e hoxe fixemos goles que facíanos falta, non chegábamos moito, entón, pois bueno, quedome coa actitude das nenas, co cambio de chip no descanso.